Celebrar o banquete de Conxo non é ser hermandade entre artesáns e estudantes, que senón para min é como celebrarme a min, porque son unha das primeiras universitarias dunha familia de costureiras, de labregos e labregas, de carpinteiros e louseiros. Así que aquí van os modelos. Pode ser que importe, non lembro o nome, foi nas vacacións. Había unha nena no camping que tiña un oco no ollo dereito. Faltáballe e non o escondía. Eu gorecíame nel. Nos furados da pedra, nos ollos do peixe, no espertador da mesa de noite. Cando non estou, saen de debaixo do sofá pequenas lauras e deambulan pola alfombra como se fose un centro comercial. Non ten donde caer cando están desesperadas, cófanse unhas ás outras. Pelexan, cóspense. Pouco a pouco tapan o sol. Son como a militares disfrazados. Ten cara de non sair nunca de detrás dunha fiestra. Dous ollos moi abertos que miran sen moverse en calquera dirección. Nótase que a cada minuto traga cuspe. Réxelle a garganta. Sei que escoita golpes no teito e nas paredes, nenas rindo e xogando ao balón, pero non hai nada. Coa orella pegada á porta, agarda a que chame alguén. Sentada na porta da casa, cun coxín na barriga, cara de poucos amigos, e así se pasou maio, cumprindo os antollos. O médico díxolle que tiña un embarazo psicolóxico e aos 9 meses pariu un cartón de tabaco. Que todo comece no aire. O pelo e a pel son perigosos. Atraveso as nubes con pouco compromiso. Ás tardes, calquera momento semella ser un momento. Pesadelo, asfalto, gasolina. Estendemos pola cidade toda vehículos que non serven na escapada. Que todo comece co son de sobres de azucre, de culleres dando voltas. As ruínas son pegañentas como a medo. Os ollos, tras das fiestras, contan a prisión. Recoñézome na rabia. O cuarto en penumbra, a casa en silencio, e nunha esquina, sentada no chan, a nena tírase do pelo e berra tanto. Recoñézome na dúbida. Canto resistirá a man na pota de auga fervendo? Canto tardarei en dicir o que queiran que diga? Entrei na primeira casa, abrín o gas, puxen a tixola ao lume. Non puiden saber ata o segundo antes se sería quen de meter a man no aceite ardendo. Volveu aquel soño de meter os dedos nos ollos e berrar como a unha vaca. Andaron no monte dende pola mañá, non deixaron nada, non pillaron moita cousa, case non choveu, vai menos frío. Todo este monte andado e parece divertido camiñar nos pasos doutras, pero sempre hai un momento de caída e outro en que desaparecen. As non conciliadas entendemos de torturas, de invernos, de metais, de bocas con panos mollados e do tendido eléctrico, dos bicos que doen, de todo este fume, daquel amor, de toda esa leria, que os pillos dicían eu quero moer e parecía que había que abrir o muiño a calquera hora. Pero aprendemos a meterlle os dedos nos ollos, unhas atrás doutras, comezamos a arder. Carretera erótica. Da montaña baixou, e despois de tanta curva, había quen se mofaba dela. A costa, o sur. Con quen xogar no sur? O sol, calor. Repetían o que ela dicía e rían. Todo cambiou o ano que medraron as tetas, e a nena
Fíxose moza mirando o chan co corpo encollido. Na neve de ollos verdes naceu o lume. Da montaña marchou, e despois de tanta curva, escribiu que non foi fácil ir ás festas, que á volta pasaba días e noites enteiras atada ás patas da cama. Entendeu de fábricas e quixo erguer o corpo, mirar á fronte. Ás veces só podía caer e caer e caer. Mancouse. A moza construíu un forte de rabia e de soños coa xente máis vixiada da cidade. Fora da montaña traballou, e despois de tanta curva, había un hospital e un home 2 veces enfermo. El pregunta: te obrigan a hablar en gallego? Non, señor. El aconsella: pois perdona, pero así non vas a ningún sitio. A muller contesta huraña: vou sí, e con humor. De momento, vou non levar a vostede á sala de raios. Na montaña ficou, e ali, antes de tanta curva, viu como todas voaban alto para despois caer, e caer, e caer. Dicía: veñen, comen, beben e vanse. A vella coseu unha e outra vez as ás rotas, tocando sempre a mesma canción. Escoita, este é o ruido de pelar unha pataca. Non é máis ca iso. É o ruido de pelar unha pataca xunto ao ritmo do corazón acelerado. A nena miraba todos os días encima do armario se a pelota seguía ali, desinchándose.